Unha pista de atletismo en Ponteareas. Parece boa idea, pero realmente o é? Este proxecto contempla unha pista de atletismo de 200 metros, pero que non conta coas medidas reglamentarias para as probas ao aire libre. Entón, que uso lle van a dar os usuarios e potenciais futuros clubes de atletismo? Din que no futuro podría cubrirse para facer unha pista indoor, pero iso xa é outro proxecto aparte. Entón, merece a pena esta inversión agora mesmo? A ubicación non está mal. Está preto de colexios, dos institutos, ideal para actividades escolares. Pero, e se no lugar de ter feito o centro de saúde aquí, cerquiña do negocio familiar da concelleira, se tivese deseñado unha pista de 400 metros reglamentaria que ocupara toda esta parcela? Por certo, a subvención da Diputación di que para accións estratéxicas en municipios de menos de 50.000 habitantes. Realmente é estratéxico unha minipista que conta co rexeitamento completo de todos os usuarios e unha chea de sinaturas en contra deste deseño? Ou sería mellor invertir noutras prioridades? Por exemplo, ocórreseme saneamento nas parroquias, ocio digno para a mocidade, comunidades enerxéticas ou vivenda pública. Para iso, 0 euros presupostados. Despois disto, o máis importante, onde está o plan director? Como se vai xestionar esta instalación? Vai ser privada, como Álvaro Pino? Se queremos construir unha infraestructura útil e estratégica, necesitamos planificación e non improvisación. Como case sempre con este goberno, falta moito do primeiro e sobra do segundo. As inversións son moi necesarias, pero hai que facelo con sentido común e escoitando tamén a cidadanía. E vos, que opinades sobre isto?